Melchor, Gaspar e Baltasar eran os agardados e centos de chantadinos saíron esta tarde ás rúas para recibilos, nunha tarde na que os máis pequenos invadiron as rúas da vila. As súas maxestades partiron da residencia da terceira idade xa acompañados por moitos raparigos da zona que quixeron traballar de paxes nesta xornada de ilusión. Os reis percorreron a vila en cada súa carroza e protagonizaron unha das cabalgatas máis concorridas dos últimos anos en Chantada. Pese ao frío, o tempo seco acompañou os magos de Oriente na súa visita á comarca. Lanzaron centos de caramelos ao longo do seu periplo e un dos lugares de maior concentración foi, como sempre, a Praza de Santa Ana. Rapaces entusiasmados e adultos pacientes agardaron a súa chegada e moitos deles acompañáronos á Casa da Cultura, onde un por un foron recibindo os nenos, que desvelaron os seus desexos ás maxestades. Entre os rapaces atopamos todo tipo de experiencias e peticións. Como te chamas? Iria. Ves de acompañante dos reis, non? Sí. Por que che gustou acompañalos? Por que decidiches vir de paxe? Porque nos dan los regalos. E contame un pouquiño que lle pediches. Podeches xa falar con eles en persoa? Sí. Que lle pediches? Un patinete y un coche teledirigido. E crees que cho van a traer esta noite? Non lo sé. Esperemos que sí, portácheste ben este ano. Sí, Iván. E contame un pouquiño por que estás así vestido. Por que te vestiron así? Para acompañar os reis, non? Sí. E non che dá vergonza? No. E que lle pediches aos reis este ano? Coche policía con lancha de Playmobil. Brais. Contame un pouquiño que tal foi esta tarde acompañando os reis. Muy bien. Súper bien. Que fixestes toda a tarde que eu non vos vin? Primeiro, cando chegamos, estuvemos un pouco con os nosos pais, pero despois nos veu avisar un señor que xa nos podíamos, pero despois podíamos ir á carroza, pero cando fomos á carroza sí que podíamos ir. E despois nós fomos e eu pensei que había que ir por toda a calle, pero ao final non fomos. Solo por unha parte, por algunhas calles, non? Sí. E que facíades? Repartíades caramelos? Muchísimo. E dicía os Reis Magos que había que tirar os caramelos moi alto, porque senón lle caían na cara ou en algo. Entonces unha tarde de traballo, pero supoño que agora xa se verá recompensado, porque esta noite que tal se portarán? Súper bien. Que lle pediches? Lle pedín un tractor con mando. Como te chamas? Martín. E que tal cos reis? Bien. Que che deron aí? Chuches. E que lle pediches para que che traian esta noite? Futbolín e la outra non me acuerdo. Pero o futbolín telo moi claro, non? Sí. E crees que che van a traer? Fuches bo este ano? Sí. Como te chamas? Marina. E que tal este encontro cos reis? Ben. Que lles pediches este ano? Unhos xoguetes de manualidades. De que tipo de manualidades che gustan? De coser, non sei. Crees que cho van a traer? Sí. Fuches boa, entón? Sí. Cantos anos tes? 10. E tú como te chamas? Iria. E que lle pediches ti? Mucho. Moitas cousas? Sí. Por exemplo? Que máis queres que che traen? Una muñeca fofucha. E ti como te chamas? Alberto. E que lle pediches aos reis? Una combinación de Lego Star Wars. E que che contaron? Aquí era a primeira vez que os vías? Sí. No. Xa os viras o ano pasado? Sí. E que che parecen os reis? Non impresiona velos? Sí, me impresiona. Con quen falaches? Con cal deles? Con Baltasar. E que che preguntou? Depois primeiro de tomar a cena, depois tomar as chuches e depois a cama e vieron os Reis Magos. Pois tome nota todos os rapaces para esta noite de ilusión, de soños e de maxia.
Moitos deles xa levaron o mellor agasallo, poder estar cara a cara cos reis nesta tarde de luces e cores. No te metas ahí.